O Concello de Poio xa ten todo listo para comezar as actividades deportivas neste curso escolar. Neste mes de setembro, os veciños terán a posibilidade de inscribirse no que desexen e será en outubro cando boten a andar todas estas actividades. A Concelleira de Deportes anunciou que no pasado ano foron 729 as persoas que desfrutaron destas actividades deportivas. A que máis éxito tivo foi o fútbol, seguido do fútbol sala, de patinaxe e de ximnasia rítmica. Neste curso, o obxectivo é seguir traballando nas actividades asentadas e apostar tamén por novas modalidades. Primeiro, que este ano aumentamos unha modalidade que se vai a incluir tamén dentro do que son as escolas deportivas, que é a modalidade non entendida propiamente dita como deporte, pero sí entendida e dirixida cara a promoción cultural, que é a billarda, que este ano decidimos introducila tamén dentro do que van a ser as modalidades deportivas. Tamén decidimos facer unha aposta, esperamos que teñamos número de inscritos para poder levar a cabo, que é outra novidade máis que presentamos, que é a modalidade de pádel. Dende o Concello de Poio amosaron o seu orgullo en relación ás escolas deportivas coas que contan na actualidade, un proceso apoiado polo Concello, pero do que son protagonistas os veciños e profesionais que traballan en todas estas actividades. Por lo tanto, isto é un proxecto colectivo, formado por todos, e que pretendemos desde o Concello que chegue a toda canta máis xente de veciños e veciñas deste municipio mellor. E iso tamén ten moito que ver o apoio que os monitores e todo o que é a masa humana que se move ao redor deso, pois a colaboración é fundamental. Nós o que pretendemos é que haixa esa unidade, esa colaboración, esa unión entre todos para poder conseguir un objetivo final que todas aquelas persoas do municipio que lle gusta algún tipo de actividade que se oferta, que poidan ter un hueco. O prezo para inscribirse nas actividades mantense dende o ano 2012 e vai dende os 6 euros na modalidade deportiva por alumno ao mes aos 18 da escola deportiva, prezos máis que asumibles para que as familias podan desfrutar do deporte no Concello.